O sector dos congelados súmase tamén á febre nas vendas previas ao Nadal. Con pouca suba de prezos en Basoñas destacan bons rexistros en langostinos e vieiras. Os peixes e mariscos conxelados son outro dos produtos máis demandados nas semanas antes do Nadal. Agora, a un día do inicio das festas, en Basoñas Mar aseguran que os compradores seguen recorrendo aos clásicos. Langostinos e vieiras son os máis buscados nestes días previos ás festas. Moitos consumidores xa fixeron as súas compras con tempo, pero non son poucos os que teñen apuros de última hora. As ventas van máis menos como ano pasado, imos funcionando, estáse vendendo un pouquiño de todo, é verdad que a xente tira máis polo avieira, máis polo langostino, do noso estuche negro de todos os anos, pero tamén estamos vendendo cigala, rodaballo, lenguado, rape, vendemos un pouquiño de todo. Si, a xente ven, como non temos moito espacio agora nos congeladores na casa tamén, hai moita xente que ven o día de hoxe, máis mañán, ven a aproveitar para facer as últimas compras para a cena e para a comida de mañán. Sobre a suba de prezos, Sergio Vila asegura que os de Basoñas Mar levan sendo os mesmos ou semellantes dende comezos de novembro. Aínda que con pequenas variacións, afirma que buscarán mantelos o máximo tempo posible. Intentamos manter os precios, intentamos poñelos a principios de noviembre, a mediados, e despois, se algo se nos acaba e temos que comprar, pois entonces sí que xa mellor temos que cambiar o precio ou non. Aí depende de como nos veña a nos. En principio, o produto que temos vai a continuar todo e vamos a ter os mesmos precios, a non ser que, como che comentei antes, que teñamos que comprar algo, que se temos que comprar entonces xa temos que mirar de novo o precio. Outro dos produtos estrela no Nadal é o bacallau. Basoñas Mar ofrece o mellor produto chegado de Noruega. Si, o bacalao salado que temos nós, temos bacalao dos nosos barcos e depois tamén temos que comprar, que non nos chega o que pescamos nós, que solemos pescar pouco, pero o bacalao véndese moi ben e temos un moi bo precio, temos 11,95 o quilo, o salado sale moi bo. Este bacalao ven de Noruega. É bacalao de Noruega que ven xa salado e comprámoslo de lá. E despois o dos nosos barcos que salamos nós aquí, temos dos dous.